O Concello de Pontevedra tamén enviará efectivos de apoio para axudar nas tarefas de rescate e recuperación das zonas arrasadas pola Dina na Comunidade Valenciana. En concreto, ata lá desprazaranse 4 bombeiros. A medida responde ás peticións da Federación Valenciana de Municipios e Provincias que reclama efectivos ao tempo que pide que se limite o envío de comida ou produtos básicos polas dificultades que supón a súa loxística. Poñemos a disposición dende o Concello de Pontevedra unha dotación de bombeiros que arrancará para ali en canto sexa posible e a Xega nos dea o visto bo, con 4 bombeiros, co camión de incendios forestais, que entendemos dende a propia xefatura de bombeiros que é o máis operativo e o máis útil nestes momentos dadas as circunstancias xa físicas ali. Irán co camión novo, o camión forestal de incendios forestais que temos neste momento na xefatura e con diverso material de rescate e bombas de achique para poder utilizar ali en campo. A saída dos bombeiros producirase en canto indique a Xega 112 Galicia, que se encarga aquí de coordinar o envío de apoios á Comunidade Valenciana. O compromiso de Pontevedra é que actúen ali o tempo que sexa preciso. Estes bombeiros poderánse ir turnando a medida que sexa necesario, irán nunha primeira quenda de 7 días, se se sigue mantendo esta necesidade, pois turnaránse e aparecerán ali 4 bombeiros máis para remudalos, e así, mentras sexa preciso e haxa demanda de medios externos por parte da comunidade e do FECOR. E comprométense a enviar máis efectivos se así o piden. Tamén temos preparados, por si fose necesario, Protección Civil, que están a disposición, tamén co mesmo sistema, e tamén poderíamos mandar inmediatamente 4 persoas de voluntarios, tamén con medios e recursos de rescate e de achique, que é o que se pide ali.